empeño facerme pasar por eses corredores tan lúgubres. Case caio varias veces da velocidade ca que me facían andar. O trote, trouxeronme o trote. Todo escuro. É inútil preguntarlle se saben por que están aquí. Ou que vai pasar agora. Xa vexo polas súas caras que non o saben. Pásalles o mesmo camín. Estamos á espera. Pero de que? Da igual. Sempre se espera algo que non se sabe moi ben o que é. Xa vexo que tamén lles obrigaron a entrar aquí. Seguro que a empuxós, como a min. Están empeñados en pecharnos a todos aquí como se isto fose... non sei. Un curro. Ou un almacén. Non se extrañen de que lles fale. E moito menos de que me entenden. Tampouco pensen que son especiais porque eu lles fale. Hai moitos casos de xentes que escoitan falar a outros e mesmo lles entenden. Antes coñecido por Moro. Asinou e rubricou Alberte de Sabres. Cando chegou a casa co documento e amosou a cheval, este fixo como se o lera por 2 veces. Moi ben, agora tens que levar o rexistro. O amo quedouse coa boca aberta mirando para o cabalo. O rexistro! Coñezo o procedimento. Lémbrate que fun cabalo dun procurador. O amo pasou unha temporada coa declaración xurada na man, subindo e baixando polos camiños, sentándose ou arrimándose a un carballo. Debía estar pensando no chollo, sen saber que facer, se ir ao rexistro de Noia ou non. E mentres o cabalo non lle falaba e ollaba para el de esguello. Pero non quedaron as cousas aquí. Un día, cando o amo saía da súa casa comigo para levar o prado a Moro, agora chamado cheval, e ao poñerme no camiño decatouse de que esquecera o paraugas, que o tiña colgado tras a porta. O amo tiña 2 paraugas. Un novo mercado en Santiago nunha tenda do Preguntoiro, que só o sacaba cando non chovía, ou para ir a de médico, ou de abogado. E outro vello que era o que esquecera, e era o propio para cubrirse nos días de choiva. Descolgou o amo o paraugas vello, e vai este e asubiou. Dixo: "Coidara que me esquecías, home." Sí, tal como o conto, dixo iso ou algo parecido. O amo non lle dou importancia ao asubío do paraugas vello e puxose sen máis camiño. Non se ve nada. Segue sendo todo escuro e lúgubre. Non sei, alá ao fondo parece como unha luz moi lene. Trabuqueime, non é nada. Comezo a sentirme moi intranquila. Esta espera tan prolongada angústiame. Esta espera de non se sabe que... Marcho xa. Non podo demorar máis. Foi moi emocionante pasar estes momentos de espera con vostedes. Non sei se nos volveremos a topar. Se cadra, sí. E xa o saben, se ven moitas como a min, chamen forte. Marela! Eu decatareime e irei mansiña onde me chamen. E farei obediente o que me manden. É o meu xeito de ser e non o podo remediar. Compréndenme, verdade que me comprenden? Somos así, mansiños e ben mandados.
É unha das características máis preciadas da raza galega. Lembran? Adeus, amigos.